Estamos hoxe no cruce da Estrada de Ferrol en Guísamo, onde levamos máis dunha década solicitando a súa reforma para mellorar a seguridade vial na zona. Aquí danse accidentes cada pouco e parecenos que xa é hora de que o Ministerio tome medidas no asunto. O BNG vén de presentar unha iniciativa para mellorar a seguranza viaria ao paso por a Nacional 6 polo concello de Bergondo, con distintas actuacións. Se cadra, a máis relevante é a que ten que ver coa rotonda no cruzamento da Estrada de Ferrol, un proxecto que leva moito tempo agardando. Queremos que se resolvan e se respondan as alegacións que fixeron os veciños e veciñas e queremos que se dote xa dunha partida orzamentaria que permita licitar e iniciar esta actuación canto antes para poñer fin a un dos puntos de concentración de accidentes e de maior problema de seguridade viaria no concello de Bergondo. Ao mesmo tempo tamén a realización de melloras en Cortiñán coa creación de dúas novas rotondas que reduza a intensidade do tráfico e lle dé máis seguridade aos veciños e veciñas, ou a construción dunha pasarela diante do centro de formación agraria, porque é outro dos puntos problemáticos nesta zona de Guísamo que tamén entendemos que hai que resolver canto antes.